Hai tres parámetros claves: frecuencia, intensidade e interferencia. É dicir, ti te podes conectar todos os días, pero eres xornalista e incluso moitas horas ao día e non por eso desenvolves unha adicción. Pero cando se convirte, supón un alto grado de interferencia na tua vida diaria, porque dependes do estímulo, necesitas cada vez máis tempo, habituación, mintes, deixas de facer cousas, etcétera, etcétera. Entonces hai un grado de interferencia. Falamos de interferencia cando está eso, interferindo na actividade escolar, cando aparecen problemas de fracaso escolar ou laboral, non sei. Tamén pode haber, non? Cando non durmen en toda a noite, ansiedade, casi toda a irritabilidade. noite, e durmen durante o día a cachos, cando hai xente que casi xa nin sequera sale da habitación, que esconden logo tamén problemas afectivos gordos, non sei se é causa-consecuencia, é dicir, o grado de interferencia que rompe coa trayectoria de desenrolo que un rapaz ou rapaza ou adulto esperaba de si mesmo.